CEMIT significa Centros para a Modernización e Inclusión Tecnolóxica. A rede CEMIT creouse co obxectivo de facilitar a alfabetización digital e o desenvolvemento da sociedade de información en todos os concellos de Galicia e dirixido a todos os sectores sociais. Un aula de CEMIT é un espacio onde as persoas veñen a aprender sobre informática, sobre internet. As aulas da rede CEMIT son unha excelente ferramenta para chegarnos ao mundo digital, unha alternativa utilizada por moitos adultos que non queren perder as oportunidades de aprendizaxe lúdicas, informativas, de comercio e de comunicación que ofrece a rede. Eles o que din é que, bueno, sí, claro, a min, pois, o meu fillo me di que faga así e así, pero que non ten paciencia, mo di unha vez e non me volve a explicar, entonces, claro, eu quero valerme por mí mismo nese sentido. A rede CEMIT da Xunta de Galicia ten presenza en case un centenar de concellos. Os cursos que ofrece son totalmente gratuitos e están abertos a toda a sociedade.